31 de outubro de 1992. Sala Rexa do Pazo Apostólico Vaticano. O Papa Juan Paulo II lee perante a Academia Pontificia das Ciencias o informe da comisión que, despois de 11 anos de estudio, rehabilita a Galileo, pero absolve a Inquisición do xuizo perpetrado contra o xenial científico. Todos os implicados nos xuizos en excepción teñen direito ao beneficio da boa fe, xa que non existen documentos procesais que demostren o contrario. Os xuíces de Galileo creron erradamente que a adopción das teorías copernicanas socavaba a tradición católica. Este erro de xuízo que hoxe nos parece tan claro levoulles a unha medida disciplinaria pola que Galileo sufriu moito. De todos os xeitos, a Inquisición pediulle a Galileo probas reais e verificables de que a Terra xiraba arredor do Sol. No caso de que as presentase, a Igrexa revisaría a súa cosmogonía, mais no caso de que non as presentase, tería que aterse as pasaxes da Biblia que declaran que a Terra é inmóvil. De feito, Galileo non logrou probar irrefutablemente o dobre movimento da Terra, e confundindo entre o que é o enfoque científico dos fenómenos naturais e a reflexión sobre a natureza de orde filosófica, rexeitou a suxerencia de que presentase como hipótese o sistema de Copérnico ata que este non fose confirmado con probas irrefutables, o que, por outra parte, é unha exixencia fundamental do método experimental do que o xenial iniciador foi el mesmo. Este doloroso malentendido entre ciencia e fe pertence xa ao pasado. Mais para evitar novos conflitos inútiles nestes tempos de novas disciplinas como a bioloxía e a bioxenética, que parecen ameazar os fundamentos mesmos do humano, cada disciplina debe tomar conciencia máis rigurosa da súa propia natureza. 383 anos antes desta leitura, o 31 de outubro de 1609, Galileo Galilei, profesor de matemáticas en Padua, quere demostrar a validez do novo sistema de Copérnico. E foi así como o saber, a razón, a dúbida, a verdade. Da man do gran profesor abren paso a liberdade. Cando 1601 afirma que a o humilde gabinete de traballo de Galileo en paz. Pouso leite na mesa. Pero non cerres ningún libro. Miña nai di que temos que lle pagar a leiteira. Esta mañá estivo dando voltas alrededor da casa e tivemos que nos esconder. Como tal que non había ninguén. Non se di dar voltas, Andrea. Dise de escribir círculos. De escribir círculos, sí. Alrededor dos nosos pescozos como non lle paguemos dunha vez. Iso é o que vai facer. Ou mandalo ao alguacil, que no seu afán por chegar de contado... Que liña entre dous puntos escollería? A máis curta, a recta. Matemáticamente, sí. Mais na vida, chea de trancos, moitas veces é a curva en liña máis curta. Teño algo para ti. Mira detrás das tábuas astronómicas. Que é isto? Un astrolabio. Un trebello que mostra o movimento dos astros alrededor da Terra, segundo a opinión dos antigos. Como? Investiguémolo. Comezo por describilo. No medio ten unha bola. Iso é a Terra. Arredor aí como anéis. Primeiro un, logo outro. Ata cantos? Ata... 8. Son as esferas de cristal. Nos anéis hai unhas plaquiñas. Os astros. E tamén unhas fitas cuns nomes escritos. Que nomes son eses? Nomes estrelas. Por exemplo? Ademais, abaixo é a lúa, aí o di. En riba dela está o sol. E agora fai que se mova o sol.
¡Qué bonito! Pero estamos aí pechos, como nunha gaiola. Sí, o mesmo pensei eu cando vin ese aparello por primeira vez. Durante 2000 anos, a humanidade pensou que o Sol e todos os astros do ceo viraban ao seu redor. Papas, cardeais, príncipes e sabios, capitáns, mercadores, peixeiras e estudiantes críanse inmóviles no centro desas esferas de cristal. Mais duns anos pra cá, Andrea, van dando cabo os vellos tempos e abríndose paso unha nova era. Ben lo anunciaron os navegantes descubrindo novas terras. Da noite pra mañá, o terrible largasío mar-océano trocou nun corgo. As crenzas milenarias en dúbidas, o saber en cobiza diaria. Acabarase falando de astronomía ata nos mercados. Sempre se dixo que os astros estaban suxeitos a unhas bóvedas de cristal e que non podían caer. Agora somos máis ousados. Hoxe temos o valor de deixarmos que se movan libremente sen apoio. A Terra xira alegremente alrededor do Sol. E peixeiras, comerciantes, príncipes e cardeais e ata o mesmo Papa xiran canda ela. Nunha noite, o universo inteiro descentrouse e rompeu a xirar. Porque a Terra xa non é o seu centro. Calquera astro pode selo. E ao mesmo tempo non é ningún. Como di o poeta? Hai tempera alborada do comezo. Hai tempera alborada do comezo, hai hálito do vento que de novas costas ven. Pero vega o leite, que vai comezar a chegar a xente. Entendiches por fin o que che expliquei onte? O que? O das voltas do Pareces unha galiña. Copérnico. Pois non o entendo. Por que había de entendelo? Porque quero que todo o mundo entenda. E ti o primeiro. Para iso traballo. Para iso compro libros caros no canto de lle pagar a leiteira. Pero é que eu vexo que o sol se deita tardiña por un sitio e levantase a mañá polo contrario. E quéreme convencer de que non se move. Veña, Ti ves. Non chega con ver. Hai que observar, cavilar, cismar, dubidar. Este é o sol. Senta aí. Onde ven o sol? A dereita ou a esquerda? a esquerda. E que tería que facer eu para que o vises a dereita? Coller a palangana e movela. E non hai outro xeito. Non. E agora, onde ven o sol? A dereita. E moveuse? Non. Quen se moveu? Eu. Mal. Vaya. A cadeira. Pero eu con ela. Claro, a cadeira é a terra e ti estás sentado en riba. Pero que lle está a facer o rapaz, señor Galilei? Estou ensinando a ver, a observar, señora Sarti. Arrastrando polo cuarto. Cala, mamá. Ti non entendes destas cousas. E ti sí, claro. Acaba de chegar un mozo que sei que quere tomar leccións. Ven moi ben vestido. E trae unha carta de recomendación. Ai, está me trastornando tanto o rapaz que acabará dicindo que 2 e 2 son 5. Trabuca todo o que vostede lle di. Con dicirlle que onte pretendeu convencerme de que a terra xira alrededor do sol, porfía en que así o demostrou un tal... Cacarexa galiña. Copérnico. Demostrou tal. A que sí, señor Galilei? Así que vostede o que lle anda metendo esas andrómenas na cabeza. Para que logo as conte na escola e veña o señor cura onda min fungando porque o meu fillo vai por aí padricando cousas do demo. Baseados nas nosas investigacións, señora Sarti, e logo de apaixonadas controversias, Andrea e máis eu realizamos algúns descubrimentos que non podemos calar por máis tempo ante o mundo. Unha nova e maravillosa era comeza. Esperemos que nesa nova era poidamos pagarlle a leiteira. Só lle pido un favor. Non escorrente tamén a este. Pense no leite. Brindemos. Así que onte entendemos algo. Dixen yo por amolala un pouco. Pero non é certo. Vostede dixo que a terra se move sobre sí e alrededor do sol. Pero vostede moveu a cadeira só alrededor da palangana e non sobre sí porque daquela eu caería.
demostrándose que se a Terra xirase sobre sí, os homes caerían dela. Que me di agora? Pero, Andrea... Esta noite decateime de que se a Terra xirase sobre sí, eu tería que dormir pendurado cabeza abaixo, como os morceos. Mira, isto é a Terra. Non, deixese de exemplo, señor Galilei. Así gaña sempre. Está ben? Cos exemplos sempre se gaña, seu vecino. O problema é que eu non podo cargar coa miña nai sentada nunha cadeira como vostede fixo comigo, onde se demostra que é un mal exemplo. E que pasaría se amazapos a Terra? Non pasaría nada. Non, nada. Ademais, como a ti os exemplos non Por que non penduro cabeza abaixo polas noites se a Terra xira sobre sí? Mira, isto é a Terra. E isto es ti. E agora a Terra xira. Entón colgo cabeza abaixo? Sí, mira ben. Onde está a cabeza? Aí, abaixo. Como? Acaso non está no mesmo sitio? Non están os pés na terra e a cabeza cara ao ceo? Cabeza abaixo é así. Entón por que non noto nada cando xira? Porque ti xiras con ela. Ti e o aire e todo o que está sobre a esfera. E por que parece que o sol se move? Mira. Debaixo de ti ve a terra. Permanece sempre igual, porque sempre está debaixo de ti e para ti non se move. Mira para arriba. Agora tel o sol sobre a túa cabeza. Pero cando fago xirar a terra, que tes agora sobre a túa cabeza? Quer dicir, arriba. O chan! E onde está o sol? Abaixo! Este sí que vou! Vou na lixada da liada! Esta casa parece unha feira. Bon día, señor. O meu nome é Ludovico Marsili. Así que estivo vostede en Holanda. Estive, sí, onde vin falar moito de vostede, señor Galilei. E a súa familia posúe bens na Campania. A miña nai quere que vexa algo de mundo e... E vostede que de aí a beira oíu en Holanda que eu existo aquí en Italia. E como a miña nai quere que saiba algo das ciencias... Leccións particulares, 10 escudos mes. Moi ben, señor. Que é o que máis lle interesa a vostede? Os cabalos. En realidade eu non teño cabeza para as ciencias, señor Galilei. Nesas circunstancias son 15 escudos mes. Moi ben, señor Galilei. Terei que llevar clase a mañá cediño. Contigo, Andrea, non poderei seguir. Comprende, como non pagas... Claro, podo levar a mazá? Leva, leva. Terá que ter paciencia comigo, señor Galilei. Eu nas ciencias non me dou. Fáiseme que todo vai a contra do que me di a miña lógica. Por exemplo, o tubo ese tan raro que venden en Ámsterdam. Estudiei no polo miúdo. É como un cano de coiro vermello con dúas lentes, unha así e outra así. Collidas independientemente, unha amplia e outra diminúen. A miña lógica dime que xuntas deberan neutralizarse. Pois non, vese todo 5 veces máis grande. Cousas absurdas que ten a ciencia. Que é o que se ve 5 veces máis grande? As torres das igrexas, os pombais, todo que este alonso. Comprobouno vostede mesmo? Comprobei, sí, señor. E o tubo tiña dúas lentes? Ajá. Eran así? Sí. Canto hai que se inventou? Un par de días antes de eu marchar de alá. Desde logo no mercado non levaba máis tempo. Para que quere aprender física? Non sería mellor a cría de cabalos? A miña nai empeñase en que aprenda algo de ciencia. Pois eu penso que lle iría mellor co latín. Ou coa teoloxía. Que lle parece a teoloxía? Está ben. Está ben, veña o martes a mañá. Non me mire así, aceiteino. Sí, porque entrei no momento xusto. O secretario da universidade está aí fora. Que pase, que é importante. Está en xogo un aumento de 500 escudos. Acabarían os alumnos particulares. Bon día. Emprésteme medio escudo. Mande a Andrea a casa do óptico, que merque dúas lentes como estas. Estou aquí pola súa petición de aumento de paga 1000 escudos. Desgraciadamente non podo apoialo nesa pretensión. Como vostede ben sabe, as matemáticas das que vostede, profesor, non interesan demasiado, non aportan alumnos á universidade. Para ser claros, a matemática é unha arte ruinosa. Por suposto, iso non quere dicir que a República non estime esa ciencia. Mas non é tan necesaria como a filosofía, nin tan útil como a teoloxía.
por máis que o seu coñecemento sexa tan pracenteiro. Meu querido Priuli, non podo vivir con 500 escudos. Pero, señor Galilei, vostede só dá 4 clases a semana. Sen dúbida que a súa nomeada zona lle procura un importante número de alumnos particulares. Acaso non ten alumnos particulares? Demasiados. Ensino e ensino, pero cando vou aprender eu? Non teño ciencia infusa como os señores da Facultade de Filosofía. Son parvo, non entendo nada de nada. Por lo tanto, necesito aprender. E cando podo facelo? Cando vou investigar? Só teño hipóteses, pero nós exiximos probas. Como vou avanzar? Se boto o día inteiro tentando meter na cabeza dun fato de burros que as paralelas se cortan no infinito. Non esqueza vostede que se ven a República non pode pagar tanto como a certos príncipes, polo menos permite investigar en liberdade. En Padua mesmo aceptamos dointes aos protestantes e ata lle concedemos o título de doutor. Lembre que non só non entregamos a Cremonini a Inquisición, aínda cando nos probaron, señor Galilei, que divulgaba ideas antirrelixiosas, senón que ata lle concedemos un aumento de paga. É ben sabido que aquí na República de Venecia a Inquisición non pinta nada. E isto debería ter algún valor para vostede, señor Galilei, que é astrónomo, que se dedica a unha ciencia que dun tempo esta parte non trata co debido respeto ás doutrinas da Iglesia. A Giordano Bruno entregástelo a Roma porque divulgaba as doutrinas de Copérnico. Non o entregamos porque divulgar as ideas de Copérnico malia seren falsas, senón porque nin era veneciano, nen tiña merecemento. Bo negocio facedes vos coa liberdade de pensamento. Co conto daqui estaren protegidos da Inquisición, pagadesles uns salarios de miseria, e así arranxades profesores vos, é barato. Insusta! Totalmente insusta a súa observación. De que lle serviría todo o tempo do mundo para investigar se despois calquera frade inculto oficial da Inquisición pode prohibir dun plumazo todas as súas ideas? E de que vale a investigación libre sen tempo libre para investigar? Non valen nada as miñas investigacións sobre as leis da gravitación. Señor Galilei, teñen un valor infindo, incalculable. Non, só valen 500 escudos. Se vostede quere ese aumento de paga, terá de investigar noutra dirección, algo que aporte diñeiro á República. Pola ciencia que vende, só pode pedir consonte o que esta aporta quen a merca. Hai inventos que lle están dando grandes beneficios á República, mas as súas leis da gravitación non. Xa sei que son louvadas en París e Praga, mas os que alí as gaban non lle pagan a Universidade de Padua o que vostede lle custa a ela. A súa desgracia, señor Galilei, é a súa ciencia. Comprendo. Un puro problema comercial. Pero, señor Galilei, que falar é ese? O comercio da República non é algo desprezable, mas todo o contrario. Bote unha ollada alrededor. En todas as partes as ciencias están viciadas. Non importa como caia pedra, nen por qué, senón só o que Aristóteles di o respeto. Sen embargo, na nosa República, as súas ideas son aceptadas con entusiasmo, por máis atrevidas que sexan. E que pode investigar, ninguén o vixía, ninguén o persegue. Os nosos comerciantes, que son o sustento da República, admírano. E eles, que son xente moi ocupada, adicanlle a vostede moito o seu valioso tempo, visitando e preocupándose polas súas pescudas. Ninguén consentirá aquí que o seu traballo se vexa contado no máis mínimo, que ningún incompetente lle poña trancos. Recoñeza o señor Galilei, e que pode traballar. Modo, sí. Investigue de novo sobre cousas prácticas.
como o seu célebre círculo proporcional, co que sen ningún tipo de coñecemento matemático poden trazarse liñas, calcular interexes compostos, reproducir planos en diferentes escalas e determinar o peso das balas de cañón. Parvadas. Pero como pode chamar parvadas algo que deixou abrallados os máis ilustres persoeiros e representou para a República unha vizosa fonte de ingresos? Sei que ata o general Gritti chegou a calcular raíces cadradas con ese instrumento. Quizáis teña algo parecido. Sería de festexar. Sabemos que vostede é un gran home, señor Galilei, pero un eterno insatisfeito, se me permite decirlo. Insatisfeito, sí, señor. Insatisfeito comigo propio. E vostedes fan caíndo este a máis. Non me deixan tempo pras miñas investigacións. Teño 46 anos. E certamente ainda non fixen nada que me satisfaga. Ben, daquela non o entreteño máis. Gracias. Non comiche la mazá. Teño que lle demostrar a mamá como xira a terra. Non debes falar con ninguén das nosas ideas. Por qué? Porque está prohibido. Pero se son certos. Pois está prohibido. Non sempre podemos demostrar o que consideramos correcto. Mesmo a teoría do gran Copérnico está sen probar. É só unha hipótese. Dá máis lentes. Non chegou con medio escudo. Tiven que deixar a chaqueta en prenda. E que vas facer sen chaqueta cando chegue o inverno? Que é unha hipótese? É cando se supón que algo é certo, pero non se teñen probas. Hai que dar coas probas, Andrea. Pero se vostede mo demostrou. Sí, a hipótese mi fermosa, nada se lle pon, pero precisamos as probas. Eu tamén quero ser físico, señor Galilei. Estupendo, porque queda moito por descubrir. Anda, mira a través disto, Andrea. Santa María! Todo se acerca! A campana torre vexe máis preto. Podo ler as letras de cobre. Gracia Dei! Isto aumentará o meu salario en 500 escudos. Galileo Galilei entrega un novo invento á República de Venecia. Fraude descarado. Que o seu novo invento xa estaba inventado. Sí, tamén os grandes homes aliñan esa idea. Pero hai que o consello que o da necesidade. Excelencias, eminentes señorías. Como profesor de matemáticas da súa universidade, considerei sempre como propio obriga non só cumprir co meu posto no ensino, senón tamén o lle proporcionar especiais beneficios á República de Venecia por medio de útiles inventos. Con fonda alegría e a debida humildade, podo presentarlles e entregarlles hoxe un novísimo instrumento, o meu anteollo ou telescopio, construído no gran arsenal, de acordo cos máis elevados principios científicos e cristiáns, resultado de 17 anos de teimuda e paciente investigación deste seu seguro servidor. Que perda de tempo! Pero poderás encher a barriga, meu amigo. Certo, e a República as súas arcas. Unha vez máis, Venecia toma dianteira nas artes e nas ciencias. Un sabio de zona mundial entrégalle hoxe a esta república, a esta república, este valiosísimo tubo que pode ser fabricado, vendido e explotado como máis conveña. Por medio deste instrumento
poderemos enxergar a forza dos buques inimigos 2 horas antes de que eles nos vexan a nós. E agora, excelencias, o señor Galilei rógalles reciban este instrumento, froito da súa invención, das mans da súa encantadora filla. Isto é unha entroidada. Estes coidan que é un simple aparello para gañar en cartos. Pero é algo máis. Onte a noite dirixino a lúa. E que dices? Non ten luz propia! Que pódese ver o campanario de San Fí, señor Galilei! A astronomía detivos hai 1000 anos, porque non tiñan telescopio. Señor Galilei, Dalle falar. por este aparato vese demasiado ben. Terei que lle dicir ás mulleres da miña casa que se acabou tomar o sol na azotea. Sabes de que está composta a Vía Láctea? No. Pois en sí. Por unha cousa así, sí que se poden pedir 500 escudos. Meu pai, Ludovico quere felicitalo. Noraboa, señor. Melloreino. Sí, xa vin que lle cambiou a cor. En Ámsterdam era vermello. Con isto posiblemente poderei probar certa teoría. Vaya amor. Os seus 500 escudos están seguros. Sí, non hai que tirar conclusións demasiado precipitadas. Ai, señor Galilei, por fin xa temos un motivo para os seus 500 escudos. Estiven ben? Penso que sí. Ai, que che pasa? Nada. En cor vermella sería o mesmo. Ai, hoxe foi un gran día para o meu pai. Sí. E eu empezo a comprender lo que a ciencia. 10 de xaneiro de 1607. Por medio do telescopio, Galilei realiza descubrimentos no ceo que proban o sistema de Copérnico. Advertido polo seu amigo das posibles consecuencias das súas investigacións, Galilei manifesta a súa fe na razón humana. Sí, un frío 10 de xaneiro, un día como calquera, nace unha nova era. O ceo é máis verdadeiro. Na parte escura, preto do borde, hai uns puntos luminosos. E que explicación lles das? Non pode ser. Sí, señor! Son montañas! Nunha estrela. Montañas enormes! Pero iso contradí toda a astronomía de 200 anos para cá. Certo! O que ti ves nunca o viu home ningún. Hágase un mesmo. Ti é o segundo. Pero a Lúa non pode ser unha terra con montañas e vales, e a terra non pode ser unha estrela, non? A Lúa pode ser unha terra, e a terra pode ser unha estrela común entre milleiros delas. Mira de novo. Ve a parte escura da Lúa, totalmente escura. Non, eu vexo a cuberta por unha luz lene, unha luz de cor cinza. E que luz pode ser esa? É a luz da terra! Imposible, como vai brillar a terra un corpo frío? Igual que a Lúa, porque as dúas son iluminadas polo sol, e por iso brillan. O que a Lúa é para nós, somos nós para a Lúa. Entón non hai ningunha diferencia entre a Lúa e a terra. Polo que se ve, non? Hai menos de 10 anos. Un home foi queimado en Roma. Chamábase Giordano Bruno e sostiña eso mesmo. Efectivamente. E o que el dicía, estámoslo vendo nós agora. E o que vemos é que non hai diferencia entre o ceo e a terra. Oxe, 10 de xaneiro de 1610, a humanidade escribe no seu diario: neste día foi abolido o ceo. Terrible afirmación. E descubrín outra cousa, posiblemente máis abrallante. Desculpe que o moleste a estas horas. Quixera falarlle en privado. O señor Federzoni pode oír todo o que a min atinxa. É que se cadra non lle vai resultar a vostede moi agradable que o señor escoito que aconteceu. É incrível.
Non sabe vostede o afeito que está o señor Federzoni a se enfrontar a cousas incríveis na miña presencia. Moito me temo que o célebre invento xa o pode ir tirando. Un fracaso, un fracaso. Por qué? Acaso non sabe vostede que o tal invento, considerado froito de 17 anos de investigación, pode mercarse en calquera esquina de Italia por un par de escudos e, ademais, fabricado en Holanda? De veras? Non comprendo a súa tranquilidade, señor. Non se preocupe por iso. Deixe que o señor Galilei lle conte os revolucionarios descubrimentos que realizou con este aparato na bóveda celeste. Eu xa teño dabondo con descubrir que fixen o ridículo duplicando o salario do señor Galilei por este trebello que non se pode comercializar, pois xa está en todos os postos de todos os vendedores ambulantes. Eu non sei se perdeu o seu valor comercial, pero o seu valor para a filosofía é incalculable. Para a filosofía? Pero que ten que ver a filosofía co señor Galilei, que é matemático? Señor Galilei, vostede inventou unha espléndida bomba de irrigación. Como podía eu esperar semellante fraude? Veña, non se poña así. Os meus novos descubrimentos poderán aforrar moito diñeiro a navegación. Os astros marcan o camiño. Déixese de parvar. Xa o indabondo. Vostede pode mofarse de min, señor Galilei. Ten os seus 500 escudos. Pero voulle dicir unha cousa. E é un home honesto quen lla di. Ás veces ten o noso deste mundo. Cando se alboriza, está do máis chusqueiro. Xa oiches. Ten noxo dun mundo no que non se poden facer negocios. Sabías algo diso? Por suposto, pero melloreino. Necesito diñeiro. Virxinia vai casar e ten que arranxar o enxoval. Ademais, preciso comprar libros non só de física, e gusto de comer ben. As boas ideas véñenme despois dun bo xantar. Arrinqueille os 500 escudos e sigo con débedas. Vida miserenta. 5 anos. 5 anos de tempo libre para investigar e podería demostralo todo. Mira, quero ensiñarche algo. Empezo a terlle medo a este aparello. Vouche mostrar unha das nebulosas da Vía Láctea. Dime de que está composta. De estrelas. Incontables. Son a constelación de Orión. Hai 500. Eses son os innumerables mundos dos que falou o que queimaron na fogueira. E non os viu, pero aventaba. Pero aínda é cedo para afirmar con Copérnico que a Terra xira ao redor do Sol. Só a Lúa xira ao redor da Terra. Non hai ningún outro astro que o faga. Pregunto meu desde Antonte. Onde está Xúpiter? Cabo del, hai 4 estrelas máis pequenas que só se poden ver co telescopio. Vinas o luns, pero non lles prestei demasiada atención. Onte vinas outra vez. Xuraría que mudaran de posición. Sí. Agora están noutra posición. Mira ti. Eu só vexo 3. Onde vai logo a 4? Dame as tabas. Teño que calcular que movimentos puideron realizar. Está claro. A 4 só pode estar detrás de Xúpiter, onde non se pode ver. Aí tes outro astro, alrededor do que xiran esferas máis pequenas. Pero é a esfera de cristal na que está suxeito Xúpiter, Iso, onde está? Como pode estar suxeito a unha esfera se ten estrelas que xiran alrededor del? Non está suxeito a nada! Non existe ningún apoio no universo! Couga, pensas demasiado rápido. Rápido! Espabila, home! O que estás a ver non o viu nunca ninguén! Os herexes tiñan razón. Que? Copérnico, Bruno,
Todo o mundo estaba en contra deles. E eran eles os que estaban acertados. Teño que llo contar a Andrea. Señora Sarti! Señora Sarti! Tranquilízate, Galilei. E ti, experta! Queres deixar de berrar dunha vez como un tolo? Queres deixar dunha vez de tremer como a un cadelo? Acabamos de descubrir a verdade! Me medo que sexa ixa a verdade. Como? Ti toleaches ou que? Non te decatas da ensarillada na que te metes se isa é a verdade. E moito máis se te posa pregoala aos 4 ventos. A terra é unha vulgar estrela como outra calquera. Sí? E para acabar de rematala, ni siquiera está no centro do universo. Tío dixeches. Daquela. Se no universo non hai máis que vulgares astros, onde está Deus logo? Que queres dicir? É Deus, onde está Deus? Arriba non! Entón nulo. E eu que sei, son matemático, non teólogo. Antes de nada, és un ser humano. Eu pregúntoche. En que lugar posa Deus no teu sistema universal? En nós mesmos. Iso foi o que dixo da fogueira. E queimaron-no, por iso non hai nin 10 anos. Só dixo. Non o puido probar. Señora Sarti! Durante 20 anos ensinaches pacientemente a centos de alumnos o sistema de Ptolomeo que predica a Santa Igrexa e demostran as Sagradas Escrituras. Considerábalo errado, pero ensinaba. Porque non podía probar. Só por iso. Pareceche pouco. Creo nos homes e na razón. Esa é a forza que me fai erguer cada mañá. Pois mira o que che digo. Eu non creo nos homes nin na razón. Vai pa 40 anos, 40, que vivo entre eles, e nunca lles vi botar man da razón como ferramenta do saber. Contalles calquera Andrómeda e escritarán engaiolados. Pero dilles algo razoable e demóstrallelo con 1000 probas e simplemente se mofarán de ti. Falso, falso, home inteligente. Astuto. Mesquiñamente astuto, pero nada. Eu fío na humanidade. A seducción dunha proba é demasiado grande. Perante unha proba todos sucumben. O pensar é un dos maiores placeres da especie humana. Necesita algo, señor Galilei? Necesito, sí, a Andrea. Andrea, está na cama, dormindo. Non pode despertar. E que lle quere? Ensinarlle algo que lle vai gustar. Algo que nunca ninguén viu no mundo. Solo los dous. Outro lerio do tubo ese. Sí. Algo que se ve polo tubo ese. E para iso teño que espertalo a estas horas. Vostede non rexe. Non penso facelo. Por que non? Por que non? Señor Sara. É esa humanidade na que ti fías. Bon día, pai. Hola. Xa estás a pé? Vou oír os maitines. Ludovico ven comigo. Saúdo ao teu prometido da miña parte. Podo mirar por isto? Para que? Iso non é un xoguete. Non, papá. Ademais, é un fraude. Non tardarás en oílo por todas partes. Por certo, é probable que nos traslademos a Florencia. Ofrecíme como matemático da corte. A corte? Galilei. Nese posto non terei que meter o sistema de Ptolomeo en cacholas de palla. E terei tempo, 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 tempo. Tempo para investigar. Necesito probas, estas non me chegan. En realidade, non teño unha soa proba de que a Terra xira alrededor do Sol. Pero vou na estopar, probas a esgalla. Todo o mundo ten de ver, mesmo de cheirarse me apuras, para convencer desde a señora Sarti ata o mesmo Papa. Tempo é o fundamental. Que maravilla! A corte! Vai a túa misa. Non vayas a Florencia. Mira. Nada me gustaría tanto como estar a carón de vos, sol radiante que ilumina a nova era, pero Galilei, o gran duque de Florencia, só ten 9 anos. Paréceche demasiado servil. Pois eu ainda me pregunto se non será demasiado pouco. Os homes como a min só poden chegar a unha posición máis ou menos digna arrastrándose sobre a barriga. Desprezo a xente a quen o cerebro non lle serve para encher o estómago. Non vayas a Florencia. Por que non? Ali gobernan os monches da Inquisición. Ali hai grandes sabios. Lacayo. Convencereino.
é doado. Arrastrarei os monxes ata o telescopio. Copérnico, non o esquezas. Exixiu que creesen nos seus números. Eu só lles vou pedir que crean nos seus propios ollos. Ti vas lle dicir a verdade e crees que eles entenderán que lles estás a dicir a verdade? Non. Ti vas lle dicir a verdade e eles entenderán que lles estás a dicir que están equivocados, que sempre estiveron equivocados. Non crees en Aristóteles e crees no gran duque de Florencia, es ben coitado. Falas de probas, todo o mundo ten deber de cheirar se me apuras, non? Pois eu vexo a fogueira e cheiro a carne queimada. Estou polo ben da ciencia, polo ben da verdade. Pero antes, estou polo ben dos meus amigos. Non vayas a Florencia. Se me aceptan, irei. Galilei cambiou a República de Venecia pola corte de Florencia. Os seus descubrimentos, logrados por medio do telescopio, chocan coa incredulidade dos círculos eruditos da corte. Porque, aínda que a verdade sexa como unha montaña, e reluza como un sol radiante, hai que non a quere ver diante tapando os ollos. Así se engana. Pero que ninguén se trabuque, que ninguén o poña en dúbida. Non hai pechadura tan forte nin paredes de tal calidade que poidan coutar a verdade, nin o seu avance dar morte. Que Xúpiter ten arredor 4 lúas moi bonitas, empeza xa a ser un clamor que non detén a auga bendita. Pero ás veces, por clara que a verdade poida parecer, non hai pior cego que o que non quere ver. A casa de Galilei en Florencia. Desde que chegamos a Florencia non paro de traballar. Toda a cidade ven mirar por ese tubo. E non hai quen teña o chan limpo. Total para nada. Se houvese algo importante nese tubo, xa o saberían os doutores da igrexa. E coa visita de hoxe pasará o mesmo. E eu vou seguir sen lle poder pagar a leiteira. Xa lle dixen eu ao señor Galilei que lle sirva unha boa cea a eses señores, que coa barriga farta ata os ollos ven millor. Pero non, teño algo millor para ele. Pode agardar aquí. O señor Galilei non pode tardar. Foi á universidade e xa debería estar de volta. Moitas gracias. Voulle traer algo para picar. Esta casa parece unha feira. Como dis, rapaz? Demasiadas visitas. Van e veñen. Mírano todo con ollos de xurelo e non entenden nada. Xa. E isto é... Pero aí di, non se toca. Deus me libre. Vaya. O sistema de Ptolomeo. Así é como se move o sol. Iso din. Que perfección. Pero en realidade é así. Así? Así se cree que é. Pero é así. A Terra xira alrededor do Sol. Comprende? Está certo? Certo. Está aprobado? Señor filósofo, señor matemático, señor... Amigo, consultouse o asunto do alcalde da facultade. Sí, non hai caso. A Facultade de Medicina rexeita terminantemente que puidera tratarse da peste. Co frío que vai, os humores da podremia xa estarán conxelados. Son simples catarreiras. Que non funda o pánico, todo está baixo control. Señores, o antigo sistema de Ptolomeo, tan axeito coa filosofía, lamentablemente non se axeita os feitos.
Cando observamos os astros co telescopio, vemos que están en lugares onde non deberían estar. Outros astros efectúan movementos para os que o sistema de Ptolomeo tampouco ten explicación. Tal é o caso de algunhas pequenas estrelas próximas a Xúpiter, recentemente descubertas por min, e que eu bauticei co nome de Astros de Medici, na honra do noso louvado Gran Duque. Parécelles que comecemos observándoas. Sente aquí, por favor. Gracias, fillo, gracias. Pero me temo que a cousa non é tan doada. Señor Galilei, antes de mirarmos polo artefacto ese, quixéramos ter o prazer de iniciar un importante debate. Tema: poden existir semellantes planetas? Unha discusión de principio. Miren polo telescopio e convenceránse. Aquí, por favor. Como vostede ben sabe, señor Galilei, a opinión dos sabios máis antigos di que é imposible existiren estrelas que xiren alrededor doutro centro que non sexa a Terra. Sei desas opinións. E eu, como filósofo, quixera, con toda modestia, formular unha pregunta. Son necesarias esas estrelas? Aristóteles divini universum? Non poderíamos seguir utilizando a lingua vulgar. Aquí o meu colega, o señor Federzoni, non entende latín. É importante que el nos entenda. Desculpe, mas eu coidaba que era simplemente o seu pulidor de lentes. O señor Federzoni é un pulidor de lentes e un erudito. Gracias pola aclaración, fillo. Se o señor Federzoni insiste, pois... O que insiste son eu. O argumento perderá brillantez, mas, en fin, estamos na súa casa. O universo do divino Aristóteles, coas súas esferas místicamente musicais, as cristalinas bóvedas, os movementos armoniosamente circulares dos seus astros e a inspirada construción do globo celestial, é unha estructura de tal orde e beleza que ben se debería recapacitar antes de destruílo nunha arroutada. E que acontecería, meu douto colega, se vostede por medio do telescopio observase que existen as estrelas imposibles e incluso as innecesarias? Daquela quedaría demostrado que o seu telescopio, posto que ensina algo que non pode ser, é un instrumento totalmente inexacto. Que quere dicir con iso? Sería máis proveitoso que vostede nos dese a razón que lle fan supor a existencia de tales estrelas. Razón, señor Galilei, razón. Razóns! Cando as cousas se ven, é que existen. Se tivese a seguridade de que vostede non se alteraría ainda máis, diría que o que se ve polo seu telescopio e o que realmente hai no ceo son cousas ben distintas. Moi ben, non se pode ser máis cortés e tolerante. Pensan que pintamos os astros de Medici na lente. Estáme acusando de farsante. Como di iso, señor Galilei? Entón van mirar ou non, os señores? Por suposto. Sí, por suposto. Por suposto. Que che pasa? Son uns pailáns. Sinceramente, señor Galilei, máis tarde ou máis cedo terá que recoñecer os feitos. Os seus planetas de Xúpiter perforarían a esfera de cristal a que este astro está suxeito. Así de claro. Pois vanse sorprender, non existen tales esferas. Consulte calquera libro dos máis básicos, señor mestre pulidor, e verá que sí existen. Pois haberá que escribir novos libros. Nos baseámonos nada menos que no divino Aristóteles. Meus señores, a crenza na autoridade de Aristóteles é unha cousa, os feitos, o que se pode ver, outra. Pídolles con toda a humildade que fíen nos seus propios ollos. Teño por costume leer a Aristóteles, aínda que a vostede lle poida parecer anticuado. Fío, polo tanto, nos meus ollos. Poño a súa disposición un telescopio, para que o poida ver todo cos seus propios ollos, e vostede porfía al citarme a Aristóteles. Aristóteles non tiña telescopio. Afortunadamente! Non, preste xa. Se o que aquí se pretende
enche de inmundicia o nome do divino Aristóteles, de quen é recoñecida a autoridade non só pola ciencia, senón tamén polos santos padres da Igrexa, entón dou por concluída esta disputa. Rexeito calquera discusión non obxectiva. Basta! Simplemente poño a súa disposición un telescopio co que se pode ver parte do universo nunca visto. Non sei onde nos pode levar todo iso. A verdade. E onde nos pode levar esa verdade, señor Galilei? Non lo entenden. Pero é que non lo entenden. Non só é importante o movimento de algunhas estrelas lonxanas, senón a constatación de que doutrinas consideradas inamovibles comezan a se derrubar. Señores, non defendamos a inmobilidade. Isto é demasiado. Por todas partes, nos mercados, nos estaleiros, nos obradoiros, irá abrindose paso esta idea. Unha idea que interesa a toda Italia, o mundo enteiro. As doutrinas inmóviles véñense abaixo. Todo se pode cuestionar. Só a dúbida fai avanzar. Só ela é creativa. Só dubidando se progresa. Non quero seguir escoitando. Vamos, sí. Pero se os señores non precisan máis que ver polo aparato para se convencer. Pois melindres, excelencia. Sen se acobardar pola peste, Galilei continúa con súas investigacións. Pois nin a peste, a apocalíptica peste, que é unha intimidade. Que o migallo do vicio de saber comeza a dominar e esquécelle ata o medo de morrer. Virxinia, que pasa? Pecharon unha das entradas da cidade. Na rúa de arriba declaráronse 5 casos de peste. Señora Sarti! Andrea! Vai correndo a buscar un coche! Tamén pecharon o mercado. Din que nesta rúa houbo 2 mortos e que hai 3 agonizando no hospital. O de sempre! Ocultaron ata o último momento! Que pasa? A peste! Meu Deus! Arranxa que pase e marchamos. Leve, Virxinia, vais Andrea. Eu vou recoller as miñas anotacións. A cabeza está abaixo. Saída de contado. Levade isto. Por qué? Se non me dis por qué non saio. É a peste. Hai que agardar polo meu pai. Señor Galilei, acabou xa. Leve a Virxinia e Andrea a cabeza, así a vou eu. Non, non iremos sentir. Se empezas a empaquetar todos os teus libros non vas a acabar nunca. O cocheiro non vai agardar. Se razoade, Virxinia. Se non ides, o cocheiro vai marchar sen vos. A peste non é ningunha parvada. Axude cos seus libros. Senón seguro que fica aquí. Señor Galilei, o cocheiro non quere seguir esperando. Eu non vou poder marchar. Todo está desordenado. Mire, anotacións feitas durante meses, que de nada servirán se non sigo a traballar nelas un par de noites máis. Ademais, a peste acabará chegando a todas partes. Señor Galilei, saia de contado. Se encatoleu ou que? Ande, váyase con Virxinia e Andrea, xa os collerei eu. Dentro de pouco non deixarán sair a ninguén da cidade. Ten que vir. Vaise. Teño que parar. Que fai aí? Que se vai ao coche cos rapaces! Xa se foi. Tiveron que agarrar a Virxinia. Xa se ocuparán dos rapaces en Bolonia. Pero quen se ia ocupar de vostede? Estás tola. E ti non, claro. Oh!
aquí onde podo mercar leite. Hoxe non veu a leiteira. E a miña ama de chave saiu e aínda non voltou. Só están abertas as tendas da parte baixa da cidade. Non é vostede o panadeiro que nos trai o pan. Son. Non vería a miña ama de chaves. Saiu onta noite e non voltou. Non, non a vin. Sabe vostede algo da señora Sarti? Desmaiouse na rúa. Debía andar doente. Levárono. Veña, vamos! ¡Métanse nas súas casas! Poderían dicirme... Por favor, poderían dicirme que o que pasou con miña ama de chaves? Non sei! Cerca de todos! O convento das ruínas! Digo que quizás cenar. Estamos todos aquí. ¡Alto! ¡Paren! O meu marido saiu. E así non vai poder volver. Verstas. Por alá parece que está ardendo algo. Xa non me apagan os incendios. Ás veces, aínda os provocan. Está soa? Estou. O meu fillo mandou un recado de que non voltaría a casa. Espero que estea ben. Durante a noite presentáronse varios casos de peste no barrio. Debí mandar fora a miña ama de chaves. Eu tiña un traballo xente, pero ela... Que é iso? Tentan despertar por ruido as nubes que espallan a semente da peste. Escoiten! Escoiten! Atrancaron isto! E aquí non hai nada para comer! Non poden deixarnos morrer de fame! Oida que máis tarde lle traian algo. Se non se cadra, a noite ainda lle podo traer un xerro de leite. Alguén terá que nos oír. Andrea, como chegaches ata aquí? Estou desde pola mañá. Chamei a porta, pero ninguén abriu. A xente dixo... Pero non marcharas co coche. Marchara, pero no camiño fuxen e voltei andando. Non podo pasar. Non podes. Vai as Ursulinas. Poida que túa nai este ali. Xa fun, pero non me deixaron entrar a vela. Din que non está moi mal, pero non sei. Non chores. A túa nai é un oso duro de roer. Mira, durante este tempo descubrí moitas cousas. Queres que chas conte? Pero atende ben, senón non te vas a enterar de nada. É respecto do planeta Venus. Non te preocupes, non é nada. Sabes que vin? Sabes que vin? É como a lúa. Ten avalo e devalo, comprendes? Iso demostra que non ten luz propia e que xira alrededor do sol. Non é maravilloso? Maravilloso. Foi culpa miña. Se eu non me empeñase en ficar, agora estaríamos todos a salvo. Agora terán que acreditar. Certo, agora teño as probas. Cando pase a peste irei a Roma e demostrareillelo a todos. Non teño nada para beber. Non hai auga na casa. Vai vir mañá outra vez. Quen sabe o que vai pasar mañá? Se ben, podería traerme tamén un libriño que preciso para o meu traballo. É que importa agora un libro? Veñer que ainda lle trouxen pan, que non é pouco. É que me compre, é moi importante. E o que eu tiña perdido. É un mapa co período das revolucións de Mercurio. Andrea, poderías arranxarme un na universidade? Claro, señor Galilei. Vou buscar agora mesmo.
O Colexio Romano, Instituto de Investigacións do Vaticano, confirma os descubrimentos de Galilei. Pero a Inquisición, o 5 de marzo de 1616, con a teoría de Copérnico no índice. A cambio, todos un pouco. Casa do Cardeal Belarmino en Roma. Celebrase un baile. ¡Ay, que me mareo! A terra xira demasiado rápido. Permítame pararme no seu brazo, monseñor. Sí, a bella terra esta vez me da outra vez. Para, que imos ao chan. Ordénoche que te deteñas. Se miro para baixo, entrame un vágado. E o venerable Cristóforo Clavius, o máis grande astrónomo da igrexa, está sentado ali dentro, mirando embelesado por ese tubo do demo. Un escándalo. Non sei onde iremos parar con todo isto. Non comprendo a Clavius, non? Se se lles deixase sós, acabarían por esfarelar o firmamento todo. Isto é inadmisible. Como pode tomar en serio semellante argallada Cristóforo Clavius? Para que tantos cálculos, tantas medicións? Ademais, polo sistema de Copérnico que é un herexe. En todo caso, que é mellor? Presenciar un eclipse de lúa 3 días despois do indicado polo calendario ou non atinxir xamais a vida eterna. E que din as sagradas escrituras? Que o sol e a lúa xiran alrededor da terra. Menten acaso as sagradas escrituras? Que hai movimentos dos astros que resultan incomprensibles, pero é que o home ten que comprendelo todo. Señor Galilei, caeulle algo aí, abaixo. Arriba, monseñor. Caeu arriba. Vostede, señor Galilei, tira o home do centro do universo para deixalo nun recucho calquera. Ergo, sen ninguna dúbida, é vostede un enemigo do xénero humano. E como tal o hai que tratar. O home é o cume da creación, isto ata un neno sabe. A creación suprema e ben amada de Deus. Como podería o Altísimo colocar a súa gran maravilla nun planetiña insignificante sempre en movimento? Acaso vostede deixaría o seu fillo en calquera sitio? Que perversión pode levar a algunos a se converter en verdadeiros escravos e adoradores das súas tábuas de cálculo? Vostede parécese aquel home que mandamos á fogueira. Vostede quere degradar a terra, ainda caela e odea todo. Destroza a súa propia casa. Pero eu non vou a consentir de ninguna das maneiras. Eu non son un ser calquera nun planetiña calquera que xira por calquera lugar do universo. Camiño con paso firme sobre unha terra firme que está no centro do mundo. Son o centro da mirada do Creador. Ao meu redor, suxeitas a 8 esferas de cristal, xiran as estrelas fixas e o poderoso sol, que foi feito para alumiarme a min para que Deus me vexa. Ergo son o centro absoluto da creación. Clavius acaba de manifestarse. Di que é certo. Señor Galilei, o padre Clavius dixo antes de sair. É certo. Veremos que fan agora os teólogos para recomponen outra vez o ceo. Triunfou vostede. Eu non. A razón. Su eminencia, o cardeal inquisidor. Teño que o levar ante o telescopio. Claro, la deixa forte. Non vou bailar neste contigo. Roma só fala de vostede, señor Galilei.
Pero a partir desta noite só se falará da súa filla. Desde logo, está moi fermosa. Sei que a primavera romana realza a beleza natural. Mesmo el debo parecer un Adonis, un pouco entrado en anos. Veña, ide brincar e bailar. Papá, o perruqueiro de Día de Triunfo atendeume primeiro e fixo agardar a 4 damas. Recoñeceu de contado o teu apelido. Roma é unha festa continua. Hermosa festa, Eminencia. Moi fermosa. Monseñor Barberini. Eminencia. Nace o sol e logo deítase. E volve de novo ao seu lugar, dixo Salomón. E que di Galilei? Cando eu era neno, Eminencia, estando a bordo dun barco gritei: "A costa móvese e arrédase!" Hoxe sei que a costa estaba firme e que era o barco que se movía. Ai, meu querido amigo Galilei, e vostede moi agudo. Resulta que as cousas son o contrario de como se ven. Vese que o sol se move? Pois non, señor. A que se move a terra que vemos parada. De todas formas, hai que recoñecer que as súas lúas de Xúpiter son un oso duro de arrillar. Ai, astronomía, fermosa ciencia. Houbo un tempo en que tamén eu estudiei. E iso pégase como a sarna. Non desprezamos a astronomía, senón as teorías que fan aparecer como falsas as Sagradas Escrituras. As Sagradas Escrituras. Quen esconda o gran será maldito polo povo. Un proverbio de Salomón. Que o sabio oculte o seu saber. Salomón tamén. Acaso non clama en voz alta a verdade? Que encamiñe sobre as brasas queimará os pés. Benvido a Roma, amigo Galilei. Roma procura grandes praceres, celestiais e terrenais. Desde conversar co meu sabio amigo Galilei, ata coñecer 3 ou 4 damas. Quere que llas presente? Non? Vostedes pensan en círculos e en elipses, e en velocidades proporcionais, movimentos sinxelos, acordes co seu cerebro. Que ocorrería se a Deus lle dese por facer que os astros se movesen así? Que sería entón dos seus cálculos, señor Galilei? Eminencia, se Deus construíse o mundo así, daquela tamén construiría os nosos cerebros así, para que recoñecesen precisamente esas traxectorias como as máis sinxelas. Eu creo na razón. Acaso Deus non estudou suficiente astronomía como para escribir as Sagradas Escrituras? Non lle parece que o Creador debe coñecer moito mellor que a vostede a súa propia creación? O home, Eminencia, non só pode malentender o movimento dos astros, tamén pode enganarse interpretando a Biblia. Sobre como hai que interpretar a Biblia deciden exclusivamente os teólogos da Santa Igrexa. Agora cala, señor Galilei. Esta noite o Santo Oficio acordou que a teoría de Copérnico, segundo a cal o Sol é o centro do mundo e non se move, e a Terra non é o centro do mundo e si se move, é disparatada, absurda e herética. Foime encomendada a misión de lle advertir que abandone esas ideas. Que significa iso? E os feitos? Eu entendín que os astrónomos do Colexio Romano aceptaron... Logo as fases de Venus e os satélites de Xúpiter. A Sagrada Congregación tomou a súa decisión sen ter en conta eses pequenos detalles. Entón, dedíquese a outra investigación. E incluso ten a liberdade para tratar esa teoría de forma exclusivamente matemática. A ciencia é lexítima e moi querida filla da Igrexa. A ninguén se lle ocorre pensar que vostede pretende socavar a confianza na Igrexa. Eu son un fillo crente da Igrexa. Claro. Non tiremos o neno cauga do barreino, amigo Galilei.
Nós necesitamos a vostede moito máis do que vostede a nós. Veña, señor Galilei, entremos no baile. Non ten vostede antifardo. Aquí cada quen ten o seu. A vostede iría de ben de año mansiño da igrexa. Sabe, o meu permíteme dicirlle hoxe Que se non existise Deus, habería que inventalo. Veña, amigo meu, non se torture. Celebrouse a conversa. Celebrouse. Fágame inmediatamente a transcripción literal da mesma. Sí, eminencia. ¿Qué es? ¿O cardeal inquisidor? Que buscas, filla? Eminencia. Unha noite espléndida. Permítame felicitala polo seu compromiso. O seu noivo descende dunha familia moi distinguida. Vai ficar aquí connosco, en Roma. Polo momento non, Eminencia. Hai que arranxar tantas cousas para unha boda. Quere decir que se vai co seu pai para Florencia. Sí. Alégrome por iso. Seralle de grande axuda. A matemática é unha fría compañeira. Unha fermosa criatura de carne e oso e un reparador contraste. Un pérdese no inmenso mundo dos astros, tan inapreisable, sobre todo cando se é un gran home como a seu pai. Vosa Eminencia é moi bondadosa, pero eu non entendo nada desas cousas. Non? Na casa do ferreiro, seu pai vai troulear moito, cando saiba que fun eu quen lle ensinou todo o que sabe dos astros. Os innovadores, de quen o recoñecido xefe en todo o mundo é o seu señor pai, pensan que as nosas medidas do universo son pequenas. Malia decirmos que a súa esfera total, onde están suxeitas as estrellas, ten un diámetro de 20.000 veces o da Terra. Unha boa extensión, non? Pois para os innovadores non é abondo. Xa que sosteñen que a medida do universo podería ser dunha extensión inimaginable. E despois din que somos nós os que vivimos o grande. Sabe, sei que a nosa imaxe do universo é tan pequena que ben podería ser un colgantín no fermoso colo dunha damiña como a vostede. Mais segundo eles o universo é tan inmensamente grande que mesmo o Todopoderoso ten verdadeiros problemas para albiscar o Papa sentado no trono de Pedro, aquí na Terra, que non é máis ca unha minúscula areiña na inmensa praia do infín do mar que ven sendo o firmamento. Alégrame saber que continuará vostede a carón do seu pai, a que todos tanto aprezamos, querida filla. Por certo, non coñecerei o seu confesor. É o padre Cristóforo, de Santa Úrsula. Sí, non sabe canto me folgo en que acompañe o seu señor pai. Vai necesitar. E vostede tan nova e tan fermosa. E aqueles a quen Deus fixo grandes non sempre saben levar ben a súa señalidade. De todas formas, ninguén é tan grande que non poida ser incluído nunha pregaria. Pero estou aborrecendo, querida filla. E o seu prometido vai ter ciúmes. E ata pode que o seu pai se anose por andarlle eu contando cousas sobre os astros que quizá resulten xa un pouco anticuadas. Volva ao baile. E non esqueza saudar o padre Cristóforo da miña parte. Señor Galilei, eu tamén estudiei matemáticas. Estupendo! Entón saberá que 2 e 2 son 4. Hai 3 noites que non dou collido o sono.
Non sabía como conciliar o decreto do santo oficio que lín cos satélites de Xúpiter que vin. Fixen por dicir a miña misa cedo para poder falar agora con vostede. Para me comunicar que por decreto Xúpiter non ten satélites. Non, pero coido que entendín a profunda intención do decreto. Revelou os perigos que encerra para a humanidade unha investigación limitada. Comprendín os motivos que aconsellan a un astrónomo abandonar certa teoría ainda que esta sexa verdadeira. Coñezo eses motivos. Comprendo a súa amargura, señor Galilei. Pero a Igrexa ten certa razón. E certos instrumentos de tortura moi convincentes. Hai outras razóns. Eu proveño dunha humilde familia de labregos. Apañan a súa propia miseria ano tras ano, con dignidade e resignación, porque se lles dixo que mare a súa pobreza e o seu sufrimento eles son o centro do universo e todo xira ao seu redor. Aseguróuselles que a dar viva os ollos divinos están pousados neles e que todo foi construído tomándose a eles como centro da atención do Creador. Que diría esta xente se ven a saber que viven nunha pedriña, nun pelouro que xira sen parar alrededor de outro astro, un entre miles e casi insignificante? Para que serve entón a súa paciencia, a súa resignada convivencia coa miseria? Sentiríanse traicionados e enganados. Pensarían: a nosa miseria non ten xeito. A nosa fame é simplemente non comer, e non unha proba de fortaleza. O esforzo non é un mérito, soamente dobregarse e arrastrarse. Comprende agora a intención compasiva e paternal do decreto da Santa Congregación? Intención paternal. Sabe vostede por que colocan a Terra no centro do universo? Para que a cadeira de Pedro poida estar no centro da Terra. Ten vostede razón, non se trata dos planetas, trátase exclusivamente dos labregos. Pero nunca as virtudes estiveron unidas á miseria. É un sagrado motivo que nos obriga a calar: a paz espiritual dos nosos campesiños. E como recompensa de que eu non turbe a paz espiritual dos seus campesiños, as autoridades eclesiásticas ofrecen unha boa vida, libre de persecucións. Ese sí que son vos motivos. Señor Galilei, eu son un sacerdote. E tamén un físico. Vostede ve que Venus ten fases. A suma dos ángulos dun triángulo non se vai cambiar segundo as necesidades da Igrexa. Non perturbe a divina paciencia dos meus campesiños, señor Galilei. A divina paciencia. E que pasa coa divina ira? Non lles quedan folgos para ela, señor Galilei. Non lles quedan folgos. Despois de moito tempo de autorreflexión, cando o Papa está ás portas da morte e ante a posibilidade de que o sucesor sexa o cardeal Barberini, Galilei reinicia as súas investigacións nun campo prohibido: as manchas do sol. Efectivamente, pasaron 8 anos de silencio. Contra o sol da inteligencia, 8 invernos. Agora, o novo Papa vai rexer a cristiandade e diz que máis amante da ciencia e da verdade. Pola luz desta esperanza motivado, retoma Galileo o estudio abandonado. A casa de Galilei en Florencia. Os discípulos de Galilei reúnense para unha lección experimental. É bonito de verdade en xogal. Isto vai ser un mantel para unha gran mesa de invitados. A Ludovico gusta lle ter invitados. Temos que nos esmerar moito, porque a súa nai examina ata o último fío. Ela non gusta moito dos libros de papá. E o meu confesor, o padre Cristóforo, tampouco. Pero se teu pai non escribe ningún libro desde hai anos. Decatouse do seu erro. A min explicoumo todo un alto eclesiástico en Roma. É unha cuestión de distancias e medidas. Investigación sobre os corpos fluctuantes. Ben, aquí está o xelo, a balanza, a agulla de ferro e Aristóteles! Papá, o señor Micius quere que o recibas. Que quere? Di que o condenaches en oílo. Non quero recibilo.
Está tan desgustado. Di que quere explicarche aquelas partes do seu libro nas que condena as teorías de Copérnico. Que é o que quere explicar? Os seus escritos concordan co decreto da Sagrada Congregación de 1616. Está no direito de dicir o que queira. Papá, comprende? Non hai nada que comprender. Eu non me deixei amedrentar pola peste e seguín coas miñas investigacións. Dille isto. Quen non coñece a verdade é simplemente un ignorante. Mais quen a coñece e a nega, ese é un criminal. Que saia inmediatamente da miña casa. Que un discípulo avantaxado como o señor Micius se retractase públicamente do que dixo o seu mestre tivo de ser moi doloroso. É un pobre home. O señor Galilei aprezaba. O señor Capone, rector da universidade, trouxo este libro. De que trata? Non o sei. De maculis insoli. Sobre as manchas solares. Outro máis. Escoiten a dedicatoria. A máis grande autoridade vivente da física, a Galileo Galilei. Lin un traballo de Fabricio Yolanda sobre as manchas. Di que son enxames de estrelas que cruzan entre a Terra e o Sol. Iso non ten fundamento ningún. Non é, señor Galilei? En París e Praga creen que son vapores do Sol. Pederzoni non está moi convencido. A mí non me metedes niso, Eu dixen e nada máis. Eu pulo lentes. Vos mirades o traveso deles e observade o ceo. E o que vedes non son manchas, senón máculis. Como vou dubidar diso? Desde hai 2 semanas, todos os días soleados hubo fallado. Polas regandisas das tellas entran, como peneirados, uns finísimos rayos de sol. Aproveitando o reflectido sobre un papel, pódese tomar a imaxe invertida do sol. Vin así unha mancha grande como unha mosca que cambiaba de lugar. Por que non investigamos as manchas do sol, señor Galilei? Porque estamos a traballar nos corpos fluctuantes. Miña nai ten unha dúcia de queipos cheos de cartas. Toda Europa lle require a súa opinión. O seu prestixio é tan grande que non pode calar. Foi Roma quen fixo que aumentase ese prestixio, precisamente obligándome a calar. E pensa seguir mudo para sempre? Se non chega ningún vento, que barra este cheiro a chamusco que inza o aire. Sí. Está ben. Continuemos cos fragmentos de xelo. Niso non hai perigo. Exacto. A nosa tese, Andrea. A respecto da fluctuación, non supomos que non depende da forma dun corpo, senón de que este sexa máis lixeiro ou máis pesado que a auga. Que di Aristóteles? Discus latus platico, Traduce. Unha lámina ancha e plana fluctúa na auga, mentes cunha agulla de ferro vai ao fondo. Por que, segundo Aristóteles, non se afonde o xelo? Porque é ancho e plano, e polo tanto non pode cortar a auga. Moi ben. Agora presiono con forza o xelo contra o fondo do caldeiro. Deixo de presionar. E que sucede? Sobe de novo a superficie. Correcto. Polo tanto, pode romper a auga a subir. Pero entón por que fluctúa? O xelo máis pesado que a auga, pois é auga solidificada. E se fose máis lixeiro? Fluctuaría? Efectivamente. Pola contra, unha agulla de ferro non fluctuaría. Todo corpo máis lixeiro que a auga fluctúa. Todo corpo máis pesado afonde. O que vostede quería demostrar. Non hai que se precipitar en tirar conclusións. Dame agulla de ferro. E unha folla de papel. O ferro é máis pesado que a auga. Sí. Que ocorre? A agulla boia! Aí barra un Aristóteles. Que pasa? Cada vez que rin asústome. Pero estou contenta, polo menos xa non miran polo telescopio. Agora só bota trozos de xelo na auga. E diso non pode sair nada malo. Non sei. Por que non avisaches de que viña? Estaba preto de aquí e non me puiden conter. Quen é? Ludovico? Non pode velo. Ah, sí, Ludovico. Que tal os teus cabalos? Ben, señor. Señora Sarti, o meu xenro quere agasallado. Traia un xerro dese viño siciliano que temos na Estás pálida. Prestaríache unha estadía no campo.
A miña nai agárdate para setembro. Espera, vouche ensinar o traxe de noiva. Senta, Ludovico. Teño entendido que ten vostede máis de 1000 estudiantes nas súas clases da universidade. En que está a traballar agora? Cada día nunha cousa distinta. Ves de Roma? Veño. E que novidades hai por alá? Supoño que saberán que o Santo Padre está a morrer. Oh. E quen se supón que será o seu sucesor? Probablemente Barberini. Barberini? Coñéceo? O cardeal Barberini é matemático. Un científico na Santa Sede. Sei que agora precisan de homes como a Barberini, que saiba cantos ángulos ten un triángulo. Rolo o vento, Pederzoni. Quizais poidamos vivir unha época na que non se nos mire como criminais por levarmos na cabeza máis números ca oracións. Boviño, non che parece? Bo, sí, señor. Coñezo a viña. Están en festa crecha e penedía. A uva é case azul. Dá un boviño. Dá, sí, señor. Se queres, é un puntiño afroitado demais. Va, por matizar. Andrea, recolle todo iso. O caldeiro, o xelo, a agulla. Non hai como gozar dun boviño. Que vai facer? Dame da espiña, que comezamos outra vez a voltas coas voltas. Da terra. Arredor do sol. Mesmo poderíamos demostrar que o sol tamén se move. Que lle parece, Ludovico? Que pasa agora? Non se lle ocorrerá volver con esas cousas do demo, señor Galilei. Pero vostede... Ludovico, gustas deste viño? Xa yo dixe. Gustas realmente? Gusto, sí. E serías quen a aceptar o viño ou a filla dun home sen exixires que ese home renuncie a súa profesión? A miña astronomía non ten nada que ver coa miña filla. As fases de Venus non inflúen no seu cu. Non sexa ordinario. Vou chamar a vecina. En familias como a miña, señor Galilei, non se celebran os casamentos só por razóns sexuais. Durante 8 anos impedíronche casares coa miña filla. Unha etapa de proba. A miña muller terá de facer un bo papel no reclinatorio da igrexa do lugar. Coidas que os teus campesiños farán depender o pago dos seus tributos da santidade da súa señora alma. En certa medida, sí. Andrea, Pederzoni, traed o espello de latón e a pantalla. Faremos caer sobre ela a imaxe do sol para protexermos os ollos. É o teu método, Andrea. Pero vostede asinou en Roma un documento no que se compromete a non intervir máis neste asunto da terra arredor do sol. Daquela tiñamos un papa retrógrado. Tiñamos, di. O Santo Padre aínda non morreu. Pouco lle falta, pouco lle falta. Coloca René de Cuadrantes en contra pantalla. Hai que proceder metódicamente. Asiña poderemos respostar a todas esas cartas. Non é, Andrea? Pouco lle falta. Pesa 50 veces os seus anacos de xelo. Repasa 100 veces as súas contas. Pero cando se trata de algo que lle convén, acredita a primeira de cámara. Se o Santo Padre finase, o próximo Papa, independentemente de quen for, e por máis que lle profese un rendido amor á ciencia, haberá de ter en conta tamén o rendido amor que as máis distinguidas familias lle profesan a él. Deus fixo a física e Deus o cerebro humano. Polo tanto, permitirá que estudiemos. Escoítame ben, Galileo. Vin como meu fillo caía en pecado por culpa dos teus experimentos e observacións. E non puiden facer nada. Rebelaste contra os superiores e tiveron que te advertir. Os cardeais máis sabios falaron contigo e botaron freo ás túas loucuras. Pero non hai moito. Sorprendinte pedellando outra vez nese cano do diaño. Seu desagradecida Deus, que me salvou da morte. Perdo a salvación eterna por seguir a beira dun herexe. É cousa miña. Pero non tes dereito a tripares cos teus pezuños de mulo teimudo a felicidade da tua filla. Traed o telescopio! Terei que marchar, probablemente para sempre. Será un golpe insufrible para a súa filla. Terá que yo dicir vostede mesmo. Xa tomou a súa decisión. Pero hei de dicirlle, señor Galilei, que os nosos labregos non lles preocupan no máis mínimo.
os seus tratados sobre os satélites de Xúpiter. O seu traballo no campo é moi duro. Pero o que si lles preocuparía é que uns frívolos ataques contra a doutrina da Igrexa quedasen sen castigo. Comprenda que o confunden todo. Son como animais. Vostede non os coñece. E en canto oigo o rumor de que unha maceira de unha pera, todos se lles vai enladricar e deixan de traballar. Sí, son como animais. Cando veñen á quinta para se queixaren de calquera parvada, a miña nai manda azoutar un can, pois é o único que lles fai recordar que hai unha disciplina. Vostede, señor Galilei, come distraído as nosas olivas e os nosos queixos. Pero non ten a menor idea do traballo que custan, o que temos que estar en riba deles. Neno, eu non como as olivas distraído. Estásme facendo perder o tempo. Que pasa co telescopio? Xa vai! Para manter a disciplina, non só azoutades os cans, non é certo, señor Ludovico? Señor Galilei, ten vostede un cerebro privilexiado. É mágoa. Sí, eu podería alborotar polos vosos labregos ou incitaros a pensar, e os vosos criados e administradores. Como? Que ningún sabe latín. Escribindo na lingua da xente, escribindo para todos, non en latín para uns poucos. A quen se non lle compre saber o porqué das cousas? Os que soben o pan na mesa, non lles interesa saber como foi amasado, antes de dar as gracias a Deus co panadeiro. Mais os que fan o pan, axiña comprenderán que nada se move se algo non o move, e non ficarán abrallados ao saberen que o sol non é un escudo dourado da nobreza, senón unha panca. A terra móvese porque o sol a move. Señor Galilei, vostede sempre será un escravo das súas paixóns. Descúlpame con Virxinia, creo que será mellor que non a vexa nunca máis. Bon día. Saúda da nosa parte a todos os Marsili. Eses que proíben que a terra se mova para que non se lles naquicen os seus pazos. E os Cherpi. E os Vilani. E os Cerveli. E os Lequi. E os Pirleoni. Que só queren deixarlle os pés ao Papa se con eles pisa o povo. O novo Papa será un home ilustrado. Comecemos coa observación desas manchas solares que tanto nos interesan. Pero asumindo o risco, sen fiar demasiado na protección dun novo Papa. E coa total seguridade de demostrarmos a rotación do Sol. Non. A miña intención non é demostrar que sempre tiven razón, senón saber se a tiven. Hai que cuestionar todo, desde o principio, non dar nada por suposto. E cando descubramos algo que desexamos encontrar, entón hai que o mirar con especial desconfianza. Quer dicir, hai que mirar o Sol, coa teimuda decisión de demostrar a inmobilidade da Terra. E cando fracasemos unha e outra vez, entón poderemos preguntarnos: e non será que a Terra xira? Tirar o pano do telescopio e dirixir o cara ao Sol. Sabía que xa comenzara vostede con esta investigación. Sóbeno cando non recoñeceu a Ludovico. Botáchelo. Teño que sabelo. Durante o decenio seguinte, a teoría de Galilei espallouse entre o povo. Por todas partes. Panfletistas e xograres pregoan as novas ideas. No entroido de 1632, moitas cidades de Italia escollen a astronomía como tema das comparsas dos veros. Audiencia, esta nosa comparsa vai a significar a máis
media luna alrededor de la xirafa. Que no centro reina a terra, reina da criación. No centro os queremos. E alrededor de forma. Xiro cortesán e alrededor do amo xiro maioral. Semellante embrollo. Díxolle o sol que parase e a terra. Que o señor agora sempre confiado. Os pobres agora andan revirados, perderon o medo ser condenados, se a non se resignan. Viven en pecado! E agora quer que morirá! Esta é unha lección que nos diga Galileo. Pois é unha grande lección. Se non queremos andar como cegos pola vida, miremos cos nosos ollos, non só cos ollos da Biblia. Queridos cidadáns, velaquí o sobranceiro descubrimento de Galileo Galilei. A terra xira arredor do sol. A Igrexa, que non podía tolerar máis aquela situación, con os seus mecanismos represivos en marcha. E a Roma, que ven a Roma dispón a Inquisición, que vale xa, que xa está ben, que xa chegou. O Santo Oficio acabouse ya paciente. Queren que Galilei renuncie formalmente a súa ciencia. Antesala no Pazo dos Médici, en Florencia. Parece que se demora moito o Gran Duque en recibirte. Sí. Aí está de novo ese home que nos seguiu ata aquí. Non o coñezo. Pois eu levo visto moitas veces nos últimos días. Ponme medo. Parvadas. Estamos en Florencia, non entre bandidos corsos. Aí vai o rector Gafone. Ese sí que me pon medo. Vaime enredar nunha conversa de horas. Pasou por diante, non sei se nos mirar apenas. Vou ver se nos reciben dunha vez. Non o vin ben. Estes ollos saudounos. Mais ben non. Pero que ten o teu último libro? Trata algo herético. Herético. Botas demasiado tempo nas igrexas. O madrugar e o fume dos fachos vanche avellentar a pel. Pregas por min, non? Oí nunha conversa de freires que se lle fai responsable duns panfletos contra a Biblia que se venden por todas partes. Eu non sei nada de panfleto. Topei co señor Bani, o fundidor que vostede deseñou o seu obradoiro, e díxome que se algunha vez alguén tentase algo contra vostede, teña en conta que ten moitos amigos entre os artesáns e os comerciantes. Que eu saiba, ninguén tenta nada contra mí. Está vostede certo. Creo que estaría máis seguro en Venecia. Menos sotana branca e negra. Dominico! Só temos de arranxar coche e cabalo. Non me vexo de fuxido. Ademais, aquí en Florencia estou ben. Non sei por que se me fai, que non é vostede moi ben estimado nas altas esferas florentinas. Iso é absurdo. O Gran Duque é alumno meu. E aínda máis, teño o Papa por amigo. Teño a impresión, señor Galilei, de que vostede non distingue moi ben entre amigos e inimigos. Trapalladas.
O que pasa é que calquera que ten algo de que se lallar, escólleme a min como valedor e desculpa. Eu só escribín un libro sobre a mecánica do universo e nada máis. O que a xente faga por aí non é cousa miña. Se soubesen algúns como condenache lo que pasou no último carnaval. Sí, dalle pan a un can esfameado e ficará sen brazo. Concedeuche audiencia para hoxe o Gran Duque. Non, pero xa me fixen anunciar. Sí. Quere ter o libro e pagou por el. Pregunta se temos que esperar moito. É posible que acepte a invitación dos meus amigos de Padua de pasarmos ali unha tempada. Non ando moi ben da saúde. Debecerías en os teus libros. Poderíamos levar un pouco de viño siciliano no coche. Unhas cantas botellas. Sempre dixeches que non aguanta o transporte. E a corte aínda che debe 3 meses de salario. Ninguén cho vai enviar ali. É certo. Inquisidor? Que fai o cardeal inquisidor en Florencia, pai? Non o sei. Estivo do máis cortés. Eu sabía o que facía cando vin a Florencia e souben estar calado cando fixo falta. Tanto me levan gabado que agora teñen que me aceptar como son. Din que o Gran Duque está moi ocupado. Que deixe o libro por aí, que xa o recollerán. Isto non me gusta nada. Vamos. Teño medo, pai. Que non se che note. Non imos a casa, senón o obradoiro do señor Volpi, o cortador de cristais. Gobernei con el que no eirado cabo da taberna tivese sempre arranxado un carro con botellas baleiras para me sacar da cidade. Entón, ti xa ventabas... Señor Galilei, teño a misión de lle comunicar que a corte de Florencia non está en condicións de se opor por máis tempo ao desexo da Santa Inquisición de interrogalo en Roma. O coche da Santa Inquisición está aí fora, señor Galilei. Opa, que non quere, mas finalmente acepta. O Papa Urbano VIII, antes cardeal Barberini, recibe o cardeal inquisidor. Non, non, non! Daquela o Santo Padre quere comunicar a todo o mundo que as escrituras non poden ser tomadas por verdadeiras. Non deixarei que se anatemicen as tabuas de cálculo, non! As tabuas de cálculo en sí poden non ser perigosas, pero si o espírito de rebeldía e dúbida que tras elas se esconde. O home anda desacougado dun tempo a esta parte, un desacougo caniña na súa mente. E que o home descarga sobre a pobre paciente terra querendo que se mova. Eles berran, os números cantan. Pero de onde proveñen eses números? Da dúbida. Esa xente dúbida de todo. Sobre que temos de edificar o edificio social se queremos que non se derrube? Sobre a dúbida ou sobre a fe? Ti é o meu amo, pero dubido se non será ao revés. Esta é a túa casa e a túa muller, pero dubido se non deberían ser para min. O Santo Padre pasa por unha situación política delicada. E a eses vermes matemáticos non se lles ocorre mellor cousa que enfilaren os seus tubos ao ceo e proclamaren o mundo que o Papa está enganado. Aquí, no único lugar que aínda ninguén lle disputa. Un podería preguntarse por que é de súpeto tanto interese por unha ciencia tan distante e allea como a astronomía. Non é acaso indiferente como xiren as nosas esferas. Queren facer milagros. Que tipo de milagros? De todas formas, a deusa non o necesita. Pero que tipo de milagres son eses? Por exemplo, xa non existiría unha arriba e unha abaixo. Xa non o precisan.
Aristóteles, que para eles é un antigalla, dixo esta frase que eles mesmos citan. Se a lanzadeira tecese soa e a púa tocase a cítara por si propia, os señores a non precisarían servos e os artesáns operarios. Eles pensan que se chegou a iso. Ese miserable sabe moi ben o que fai cando publica os seus traballos da astronomía na lingua das peixeiras e os teceráns e non en latín. Iso é de moi mal gusto, xa yo diré. Incita a uns e suborna a outros. As cidades do norte piden cada vez con máis urxencia os planisferios marítimos do señor Galilei para os seus barcos. Haberá que ceder, posto que se trata de intereses comerciais. Pero eses planisferios están baseados nas súas afirmacións heréticas. Están confeccionados precisamente a partir dos movimentos dos astros, que non se producirían se se rexeita a súa teoría. Non se pode condenar a teoría e aceptar a súa aplicación práctica. Por que non? Non queda máis remedio. Resumindo, ese home é o físico máis grande dos nosos tempos. A luz de Italia, en non calquera cabeza atolada. Ten amigos en toda Europa. Dirán que a Santa Sede é un sumidoiro cheo de podres prexuizos. Nin tocarlle un pelo. Se cadra tal incumpriría tocarlo. Non é moi amigo do sacrificio. Cedería así. Certo, mas ben gosta dos praceres. Non podería dicir que non a un boviño ou a unha nova idea. Pero non quero que se condene ningún principio físico. Nada de gritos de guerra. Aquí a Igrexa, aquí a razón. Autoricei os seus libros e ao final opinaba que a última palabra non a tiña ciencia, senón a fe. E cumprí. Pero como? No seu libro discuten un parvo que por suposto sostén as opinións de Aristóteles e un sabio que evidentemente sostén as do señor Galilei. Santidade, sabedes quen fai a observación final? Quen di que a última palabra pertence á fe e non á ciencia. Quen? O sabio non. Como macho. Como máximo que lle mostren os instrumentos. Chegada. O señor Galilei entende de instrumentos. 22 de xuño de 1633. Galileo Galilei retráctase ante a Inquisición da súa teoría sobre o movimento da Terra. Así, cambia a Terra de estación, cambia o astro a posición, cambia o vento a dirección. Cambia a xente de opinión por máis que se falte a razón. Que se a Terra se move, os homes tamén, e o que onte viron branco, hoxe negro ven. Hai métodos a xeito para os convencer. No pazo do embaixador Florentino en Roma, os discípulos de Galilei esperan ver. Pai do Filho do Espírito Santo. Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino. O Papa non o recibí. Era a última esperanza. Vano matar. Seguro? Non se retractará. Todas nosas ofensas, como tamén... Nunca debeu marchar de Venecia. Ali non podía escribir. En Florencia non pode publicar. Mas líbranos do mal. Espero que lle deixasen esa pedriña que sempre leva no peto. A pedriña das súas probas. O sitio onde vai, non O se lleva Señor todo. está contigo. Non se atreverán. Ademais, fagan o que lle fagan, non se vai retractar. Que non coñece a verdade, simplemente parvo. Mas que coñecendo a nega, ese é un criminal. Eles teñen a forza. A forza non o pode todo. Quizá isto. Leva 23 días preso. Onte foi o gran interrogatorio. Hoxe audiencia. Sempre dixo que procurar a verdade non é só unha obriga ética. Tamén este. Que foi concebido por obra e gracia do Espírito Santo. Contácheslle como estaba no colexio romano, mentre examinaban o seu telescopio. Contalle. Foi crucificado, morto. Tan tranquilo, brazos cruzados, botando barriga. O terceiro día... Pídolle raciocinio, señores. Subiu ao ceo onde está a dereita do Pai, e de ali virá xulgar os vivos e os mortos.
Creo no Espírito Santo. Reza para que se retrate. Deixa. Na comunión dos santos, na resurrección dos mortos e tamén na vida eterna. Axiña estará aquí o señor Galilei. Necesitará deitarse. Van a deixar libre. Espérase que ás 5 o señor Galilei se retracte nunha audiencia da Santa Inquisición. Repenicará a gran campá de San Marcos e será pregoado públicamente o texto da retractación. Non lo creo. Debido á grande aglomeración de público nas rúas, o señor Galilei será traído ata aquí pola cancela do xardín. Eu confésome pecador diante de Deus. A lúa é unha terra e non ten luz propia. E tampouco Venus ten luz propia. E como a terra xira alrededor do sol. E 4 lúas xiran alrededor de Xúpiter, que non está suxeito a ninguna esfera. E o sol é o centro do mundo e non se move. E a terra non é o centro e si se move. Que roguedes por min. Foi el que nos ensinou todo iso. Pola forza non se pode deixar de ver o que se ve. Meu Salvador e Redentor. Dale que dunha vez, das asilos da verdade. Porque te quero sobre todas as cousas. Pésame de todo corazón porque te he ofendido. Pésame tamén porque me podes castigar polas penas do inferno. Prométoche, coa axuda da túa gracia nunca máis pecar. Confesarme e cumprir a penitencia que me poña. Ande. Nada. As 5:03. Resiste, non se retracta. Ai de misericordia. A forza non o pode todo. A imbecilidade foi derrotada. Non é invulnerable. Home, non lle ten medo a morte. Agora é que realmente comeza a época do seu. Estamos na hora do seu nacemento. Non o dixen, pero eu non as tiñe todas conmigo. Home de pouca fe. Pois eu estaba seguro. Sería como se amañá tornase noite outra vez. Ou como se o mar dixese, non sei o que é a auga. Gracias, señor. A partir de hoxe todo será distinto. O home humillado ergue a cabeza e reclama o seu dereito a vivir. A victoria comeza cando hai un home que di non! A campá de San Marcos non o condenaron. Eu, Galileo Galilei, mestre de matemáticas e física en Florencia, adxuro solemnemente das miñas afirmacións, que o Sol é o centro do universo e non se move, e que a Terra non é o centro e si se move. Eu adxuro, maldigo e abomino de todo corazón e con fe sincera de todos eses erros e herexías, así como de calquer outro erro ou opinión que atente contra a doutrina da Santa Igrexa. Nunca che pagou como é debido polo teu traballo. Ningunhas tristes calzas puideches mercar. Nin publicar nada no teu nome. Aturáchelo todo porque se estaba a traballar pola ciencia. Desgraciada a terra que non ten heróis. Jacob. Bocoi de niño, escravo do lacón, salvache o teu adorado Pelexoé. Non me encontro ben. Desgraciada terra, que necesítenos. Eu, Galileo Galilei, mestre de matemáticas e física en Florencia, adxuro solemnemente das miñas afirmacións, que o Sol é o centro do universo e non se move, e que a Terra non é o centro e si se move. Eu adxuro, maldigo e abomino de todo corazón e con fe sincera de todos eses erros e herexías, así como de calquer outro erro ou opinión que atente contra a doutrina da Santa Igrexa. (1633 a 1642). Galileo Galilei vive ata a súa morte nunha casa de campo preto de Florencia, como prisioneiro da Inquisición. A obra de Galilei, os Discorsi, atravesa a fronteira italiana e espállase por todo o mundo. Que por alto que o muro sexa, a razón sempre o atravesa. Galilei, xa vello e case cego,
Experimenta cuidadosamente cunha pequena esfera. Trouxeron isto. Como? Eu non encarguei capóns. Mandounos de agasallo alguén que sei que está de paso en Florencia. Mandaron isto. Que? Non o ves? Non. Capóns! Sábese quen os mandou? Non. Teñen boa pinta. Ainda lle metí o dente. Pero se acabas de cear. E que pasa coa túa vista? Terías que os ver desde a mesa. Estabas na sombra. Non estaba tal. Bótalle sourego e encheos con mazás. Hai que matar chamar polo médico. Xa case non veo. Precísase o permiso de Monseñor Carpula. Non volvería a escribir só. Non. Díctamo todo a min. Vostedes xa o saben. Deille as páxinas 131 e 132. As últimas. É Campello. Non fai nada contra o ordenado. O seu arrepentimento é sincero. Diga na cociña que fritan os fígados cunha mazá e unha cebola. E agora hai que lle dar un descanso á vista. Deixa iso e sígueme dictando un pouco da carta semanal ao arcebispo. Estou canso. Leme algo do Horacio. A semana pasada díxome Monseñor Carpula a quen tanto debemos que o arcebispo sempre lle pregunta se gustas das cuestións e citas que te envía. Onde deixarán? Párrafo 4. No que atinxe a actitude da Santa Igrexa a respecto dos disturbios do Arsenal, estou completamente de acordo coa posición do cardeal Spoletti fronte aos operarios rebeldes. Ben, estou completamente de acordo coa posición do cardeal Spoletti fronte aos operarios rebeldes. Quer dicir, que é mellor distribuir entre eles sopa no nome do amor cristián antes que lles pagar máis. Porque me parece máis sabio fortalecerlle a fe que non a avareza. O apóstolo Paulo di: a caridade nunca falla. Que tal queda? Maravilloso, pai. Non coidas que poida verse algo de retranca niso? Non. O arcebispo vaise por contento. É un comentario moi práctico. Confío na túa opinión. Que segue? Un versículo fermosísimo. Cando estou débil é cando estou forte. Sen comentario. Boa noite. Abandono Italia para traballar como científico en Holanda. E pedíronme que veña velo para saber como está. Non sei se quererá recibirte. Pregúntalle. E Andrea? Sí. Dille que se chegue. Non é perigoso. Foi o seu discípulo. Agora é o seu inimigo. Déixame só con el, Virginia. Non. Quero oír lo que di. Como está vostede? Achégate. Que faz? Conta-me do teu traballo. Teño entendido que investigas na hidráulica. Fabricio de Ámsterdam fíxome a encomenda de me informar sobre o seu estado. Estou ben. Coidanme. Alégrame poder informar de que está ben. Podeslle dicir que vivo acomodadamente. Gracias á profundidade do meu arrepentimento, puide manter o favor dos meus superiores. Tanto é así que mesmo me permiten realizar modestos estudios científicos baixo control da Igrexa. Sí. Sabemos que a Igrexa está satisfeita. O seu total arrepentimento causou efecto. En Italia non se publicou ningunha obra máis. Lamentablemente hai países que se sustraen á protección da Igrexa. Temo que as teorías condenadas poidan propagarse por aí. Houbo un gran retroceso en todas partes. Sí. Descartes non fixo nada novo. O coñecer a noticia da súa retractación, abandonou os seus estudios sobre a natureza da luz. Algúns amigos científicos seguen polo camiño do erro.
Decidí marchar a Holanda para poder traballar. Comprendo. Federzoni pule lentes outra vez nalgúna tenda de Milán. El non sabe latín. O noso freire Fulgancio abandonou a investigación e retornou ao seo da igrexa. Xa. Tamén eu me rexenero espiritualmente. Xa vexo. O señor sexa louvado. Vai ver os capóns, Virxinia. Non me gusta ese home. É inofensivo. Veña comigo. Teño que viaxar toda a noite para poder pasar mañá cedo a fronteira. Podo retirarme? Non sei para que viñeches, Andrea. Para perturbarme. Vivo sereamente. E penso sereamente desde que estou aquí. Aparte de algunhas recaídas. Non quixera molestalo, señor Galilei. Volvín a escribir. Rematei os discorsi. Que? As conversas a respecto das novas ramas do saber, a mecánica e a lei da gravidade. Aquí! Dame papel e pluma. E logo teño que lles dar todo o que escribo, páxina a páxina. Non. Iso é como que engana no mar. Danlle papel e pluma para que se tranquilice. Como pode escribir para que logo se apropien do escrito? Son un escravo dos costumes. Os discorsi en mans da Inquisición e o mundo a esperar por eles. Dúas novas ramas do saber prácticamente perdidas. Arrisquei os últimos míseros restos da miña comodidade e da miña vista para facer unha copia sen que me visen, cos últimos rayos de luz das noites claras destes 6 meses. Ten unha copia? Teño. Son vaidoso. Non fun quen a destruíla. Ula! No globo. Os discorsi! O meu propósito é fundar unha ciencia totalmente nova que trata un problema moi antigo, o movemento. Por medio de experimentos descubrín algunhas das súas propiedades que son dignas de coñecerse. Tiña que facer algo con tanto tempo libre. A base dunha nova física. Escondios debaixo do abrigo. E eu que tanto dubidei de vostede. Era de esperar. Ensinei o camiño da ciencia e neguei a verdade. Non a negou. Escondeulle aos seus inimigos para roubarlle despois diante dos seus fuciños. Gracias pola lección, mestre. Non houbo lección ningunha. Houbo medo. Arrepiáronse as carnes só coa visión dos instrumentos da tortura. Pero agora... Agora nada, simplemente me aburría. Non busques heróis, Andrea. Non os hai. Eu fun un traidor á verdade. A esa mesma verdade que agora ti levarás de estraperlo por Europa. Ás veces, se hai atrancos, unha liña curva pode ser a máis curta, lembra? O seu compromiso de home de ciencia... O compromiso do home de ciencia é o compromiso coa verdade. E ese só se defende a cara descoberta e sen medo a morte. O dos discorsi non é máis ca unha ergalladiña miúda. Eu traicionei a verdade. Non son xa un home de ciencia. Alguén que pasou por aquí mandoume uns capóns. Aínda me gusta comer. Boa noite. Entón, non cree que estamos ante unha nova época? Estamos. Cóidate cando andes coa verdade agachada entre as roupas. Non nos agrada recibir visitas de épocas pasadas. Intranquilizan. Dígoche que é certo.
Non son trapalladas, non. Un momento. Temos que lle revisar a equipaxe. Así que abandono a Italia. Son científico. Daquela podería contestarme a unha pregunta. Din que as bruxas voan polo aire. Iso pode ser. Que libro este? O autor xa morreu. Mira ben, a ver se ten algo de religión. Non topo nada. Ten que nos asinar que yo revisamos todo. Vostede é un científico. Dígame, pódese voar polo aire? Sí ou non? Pode marchar. Verá, cunha vasoira non se pode voar polo aire. Habería que inventar unha máquina. Quizáis nunca poida vela, porque o home pesa moito. Pero claro, nunca se sabe. En realidade, non sabemos gran cousa. Aínda estamos comezando. Acaso non está claro que un cabalo que cae dunha altura de 3 ou 4 metros pode romper as patas, mentres que un can non sofre ningún dano? O mesmo ocorre cun gato que cae de 8 ou 10 metros de altura, cun grilo dunha torre ou unha formiga que caera da lúa. E así como os animais pequenos son en proporción máis fortes e vigorosos cos grandes, do mesmo xeito as pequenas plantas son máis resistentes. Un carballo cunha altura de 200 metros non podería soster en proporción as polas dun carballo normal. E a natureza non pode facer crecer un cabalo tan grande como a 20 cabalos, nin un xigante 10 veces máis grande co seu tamaño normal, sin que teña que cambiar as proporcións de todos os seus membros, especialmente dos osos, que deberían, nese caso, seren reforzados nunha medida moito maior que o seu tamaño proporcional. A opinión xeral de que as máquinas grandes e pequenas teñen resistencias proporcionais ao seu tamaño é, evidentemente, errada. Galileo Galilei, os discorse. Galileo